A nosa situación é que dous amigas pérdese facendo senderismo, encontran a un turista e a un pastor cas súas ovellas. Onde estamos? Non sei. Oh, mira, aí hai un pastor, un señor. Hola. Hola. Perdón, sabe onde está o de San Pedro? Sí, sí. Onde? Seguides todo recto e á esquerda encontraredes unha señal que poña 500 metros para chegar á rúa de San Pedro. Moitas grazas. De nada. Bos días. Bos días. Onde está a catedral? Non, o sinto. Grazas. Non, xa sei. Se dades a man dereita, seguides todo recto, encontraremos un gaiteiro tocando. Moitas grazas, hasta pronto. Chao. E chegamos ao Chegamos ao noso noso destino. destino.